minutos adelantados. Sí, antes de que se vayan de vacaciones, lo primero es enterarnos de qué están haciendo a estas horas los chavales de Conso FM, ¿no? A ver, ahí, por esa zona del dial. Bos días, oírtes. Estamos unha semana máis en Conso FM, a radio da Forza Mental. Forza Mental, Forza Mental. Empezamos. Bo día, Adrián. De que imos falar hoxe? Bo día. Será pa ti, co frío que fai en Conso. Home, tamén estamos no inverno, que é o tempo do Nadal. Que te parece se falamos do Nadal hoxe? Merry Christmas, Merry Christmas, Que sería de Conso FM sen a nosa especialista Cris? Cris, estás por aí? Pois si, compañeiros, unha semana máis tendes a sorte de contar con miña maravillosa axuda. A ver se dunha vez entendedes o verdadeiro significado do Nadal en Conso. Hoxe teño un grupo de becarios que están encantados de poderme axudar. Imos poñelos a prova a ver que tal o fan. Comezamos por saber se a xente de Conso máis de Reis Magos ou de Papá Noel. Ti que prefires, Adrián? Os eu son do Papá Noel. Parece ben. E ti, Raquel? Pois eu, nin de Papá Noel nin dos Reis Magos. Eu son de rebaixas de xaneiro. Estou de acordo contigo, Raquel. Ainda que quen che dera o meu gusto para vestir. Contactamos con Inés para ver o que opina a xente de Conso. Vostede que lle gusta máis, Papá Noel ou Reis? A mí gustan os Reyes, son máis tradicionales para España. Eu prefiro a Palpador. A Palpador é unha figura, ademais, moi interesante, porque unha é da tradición galega que se recuperou, aí un grupo de xente a recuperou, e é unha figura moi interesante porque trata ben a aqueles rapaces que se portaron ben e aqueles rapaces que se portaron mal. É dicir, dá como unha segunda oportunidade. Iso é algo moi interesante, porque ás veces a xente precisa unha segunda oportunidade. Estou mirando agora para alguén que necesita unha segunda oportunidade e iso está moi ben. Reis Magos, porque son tres e traen máis regalos. Que prefires, os Reis Magos ou Papá Noel? Os Reis Magos, por qué? Porque traen máis regalos. Papá Noel. Ti queres máis de Papá Noel ou de Reis Magos? De Reis Magos. Pois parece que a xente de Conso é máis de Reis Magos, en la que a figura da Palpador está ganando cada vez máis terreo. Non sabedes o que é o Palpador? Tranquilos, para iso estou eu. O Palpador é unha persona semítica do Nadal que mora todo o ano nas iglesias das altas montañas de Galiza e que vai das aldeas, vilas de cidades na noitiña do 24 ou 31 de decembro para palparlles a barriguiñas e viños por ver se comerán ben durante todo o ano, achegándoles castañas e agasallos feitos a man. Pero tranquilos, porque o Palpador non se enfaden da que os nenos vayan a cabalgata de Reis. Xiana, os pequenos de Conso van ir? Estou con Mariña. Vas a ir á cabalgata dos Reis? Sí. E gustache ir? Sí. Vas a coller moitos caramelos? Sí. Sofía, vas a ir a ver ao Reyes o día 5? Sí. Cal é o teu rei favorito? Sofía, vas a ir á cabalgata o día 5 a ver os Reis? Non sei, xa foi no ano pasado, pero miña nai non sei se me vai levar. Ui, se é certo que van ir tantos rapaces de Conso, non sei se chegarán os regalos para todos. Lucía, que vas a pedir aos Reyes a Papá Noel? Non sei, seguro que non lle pedirei nada, porque a un rei de Papá Noel se lle rompeu a unha perna. Por eso non sei se lle vou pedir algo ou nada. Mariña. A Papá Noel a mí non me viene. ¿Por qué? Los Reyes sí. ¿Y qué le vas a pedir? Patines de Kitty, un cojín de Kitty, un diario secreto, una mansión y nada más. E as nosas profesionais da brisca, que lle pedirán os Reis? Unha varella nova? Que lle vou pedir? Papá Noel nunca me poñen nada. E por Reyes o que me traigan. Eu pido salud, porque é que me fai falta, porque agora xa son bella, para que quero máis nada. Despois o que me queiran poñer, pero eu retivo todo o que me dan. A verdade é que estas horas xa se nos empeza a abrir o apetito. Xa tes fame, Raquel? Pois claro, Cris, é moita fame. Ofrecerme algo? Pois non te ofrezo nada. Pero ainda vas ter máis fame despois de escoitar o que ven agora. Luisa, que comen as señoras de Conso nestas datas? É o que facía antes. Era un pouco marisco do que fora. Unhas vieiras ou langostinos ou así. E pois poñía bacalao con coliflor. E pois poñía unha carne, café, turrón, e copillas de champán, que é o que máis me gusta. O de sempre. O bacalao é algo que haxe por oír máis é ala. O principal, cando nos entramos dentro, polo menos, todos os anos, pois o primeiro era a coliflor. A verdura. E sabía algo de marisco, sabía. Senón a boca é todos os días igual.
a coña foren todos, e sobraba para outro día. O máis deles quería a coña fosse sobraba para outro día. Consellos por un consumo responsable. Isto é o que se vai enseñar nas casas de Conxo. Pero, mamá, que saibas que a coliflor non a vou a probar. Para Conxo FM, Luisa. Conxo FM, a radio da forza mental. Bueno, amigos, grazas a min xa sabedes un pouco máis de como é o Nadal en Conxo. Eu agora marzo de vacacións, ata o ano que ven. Felices festas. Para Conxo FM, Cris, a especialista. Somos los especialistas y os mandamos un saludo muy gordo. Esta Cris, tan presumida como boa traballadora. Agora Conxo FM trasládase a Torrente para ver o Belén da familia Otero. Con quen estás, Paula? Estou con Paco. Canto tempo levouche facer este Belén? Esto leva moito tempo. Normalmente suelo empezar en septiembre ou así. E por que faz este Belén? Este Belén o fago porque é unha tradición da xente de antes. Meu pai foi o que empezou a facer este Belén, fai 63 anos, no ano 1946. Desde esa, pois, non queremos deixar as tradicións, son as nosas tradicións, como son o Antroido, como son o San Xoán. A verdade é que o Belén é impresionante, ten moitísimos detalles, todos os personaxes se moven, hai unha chea de indicacións para que todo o mundo poida saber o que é cada edificio, hai un mogollón de árbores, escoitase, por exemplo, hai moitas fontes, escoitas o ruido da auga, hai moitísimos animais, pero sobre todo o que máis nos chamou a atención a todos os reporteiros de Conxo FM foi que, ademais de todas as luces que hai, que haxa un abeto de Nadal posto no medio do Belén. Está moi ben. En no Centro Sociocultural tamén hai un. Con material de refugallo, Ai, canto se aprende con Conxo FM. Roberto, aprendeches moito hoxe? Sí, aprendí moito hoxe con este programa. Conxo FM deséxache un bo Nadal e un próspero ano novo. Gracias a ti e a todos os ointes de Conxo FM. Feliz ano novo. Este programa xa chega ao seu remate e Conxo FM cerra por vacacións. Pero antes, damos as grazas á Cadea SER e á Consellería de Benestar Social. E sen esquecernos dos nosos educadores Camilo e Laura. Un aplauso. Amigos, Conxo FM desexa vos ¡Bon Nadal! Bon Nadal, felices fiestas también a los chavales de Conxo FM, que yo de verdad tengo miedo, como sigan así, nos acaben mandando para todos. En fin, menos mal que se toman unas vacaciones, podemos estar tranquilos, que lo disfruten. Gracias a todos ellos, gracias también a Camilo y a Laura, culpables de todo este proyecto. 1:21. ¿Cenas con jazz? Cenas con jazz.